Neste vídeo inicias a introducción a R con RStudio para a materia de Estatística 1 no grado de Economía. A información que tendes para máis este programa está colocada aquí na web dentro da sección de introducción a R. Tendes, dado que R se manexa con código, con comandos, tendes aquí unha colección de chuletas de código, o sea, unha colección agrupada por distintos tipos de comandos para que podedes consultar para aplicar cando teñades que manexar diferentes cousas. A maiores tendes algúns vídeos, de momento os máis importantes, o de descarga dos dos programas, porque son dos programas. Por un lado está R, que é o que fai, que é o programa que fai os cálculos. Entón baixaría a partir de aquí, en que está mellor explicado no vídeo, e despois está RStudio, que se consigue na empresa que o produce. Os dous son software libre, non teríades problemas para baixalo. Este podedes buscalo, por exemplo, aquí. Etcétera, etcétera. Aparece tamén, o sea, coloquei tamén un vídeo para explicar a interface de RStudio, o sea, o que se ve cando arrancamos ese programa. Despois, como comenzar a traballar e outras cousas. Ben, entón, supoño, para comenzar esta explicación, que xa tendes descargado o programa, que xa podes usar. Entón, sempre para traballar, antes de facer nada, necesitamos crear un directorio de traballo, un cartafol onde colocaremos todo o material e que lle indicaremos a R que o busque aí, e ao mesmo tempo R, todo o que teña que guardar, irá guardado nese directorio de traballo. Por exemplo, eu podo crear este. De momento non ten nada, pero se eu quixera almacenar usar cousas, xa sean datos, xa sean códigos, debería colocarlos aquí. Por exemplo, para telos a man, podo colocar aquí as chuletas, o sea, vou a web, introducción. As chuletas están no ficheiro zip. Eso implica que as hai que extraer. É un erro moi común, deixadas como están empaquetadas. Entón, despois empeza problemas porque non sabedes que facer con elas, ni siquiera sabedes o que hai. Entón, extraeríades, eu fago arrastrando, e queda almacenado como consulta, dentro da carpeta de chuletas para que non moleste. Esta preparación previa debe facerse sempre que comencemos un traballo. O objetivo é que ao ter todo almacenado non perdamos cousas, non nos desorientemos. Un problema moi típico é, de feito, dase na aula moitísimo, cando queredes seguirme. Non tendes as cousas ben organizadas e empeza a dar fallos R porque non encontra o que lle mandades. Por iso é moi importante sempre estar moi organizado, ter as cousas moi organizadas, e ter un directorio de traballo que vos pode servir para varios días, sempre que fagades o mesmo traballo, e indicarlle a R cale
Insisto en que iso é moi importante, reduce moito a cantidad de erros que se cometen. É unha experiencia da clase. Vale, ahora por exemplo abrirei o programa. Vou abrilo desde un acceso directo, aunque isto non é o método máis eficiente. Abro e aproximadamente este é o seu aspecto. O seu aspecto inicial. Os ficheiros e a consola onde me salen os resultados. Isto é o environment, onde se verá o que ten guardado R na memoria. Ben, teño que indicarlle cal é o directorio de traballo. Primeiro teño que buscalo. Podo ir hasta aquí e buscalo no meu escritorio, que lle chamei comenzar. Escollo e vexo que este é o directorio de traballo. Aparece aquí escrito. Podo configuralo dándole, premendo aquí e configurando o directorio de traballo. Nese momento, este directorio de traballo, unha vez que premí nese menú, debe verse aquí a dirección a onde está apuntando o R. Ben, ese é o primeiro paso, ter todo organizado nunha carpeta e indicar a R que ese é o seu directorio de traballo, que estea apuntando aí, de acordo? Perdonade que insista tanto, pero é que tranquilamente a mitad dos estudiantes pérdense na clase, pasan a maior parte do tempo sen facer nada porque non fixeron isto, que é moi simple. Ben, agora xa estamos en condicións de empezar a traballar. R históricamente traballa na consola e podo escribir, por exemplo, 2 máis 2 e o teu resultado con enter. Pero non é este o sistema máis cómodo. O habitual, ou unha das formas habituais, é usar un script de código. O sea, de todas formas, existe unha maneira máis cómoda de empezar de abrir RStudio e de decirlle cal é o directorio de traballo. Esa forma máis cómoda é crear un proxecto. Se nos colocamos un ficheiro de proxecto RStudio dentro da carpeta, poderemos arrancar desde el facéndolle clic e automáticamente quedará configurado o directorio de traballo. É como un acceso directo. A forma de crear un é aquí, en proxecto, novo, nun directorio existente, e aí xa me sirve. Este é o que me interesa, senón podería buscarlo aquí. Crear un proxecto e automáticamente isto que vedes aquí é un ficheiro de proxecto. Entón, vou pechar. Isto é o que se ve no meu cartafol. Teño aí o proxecto de RStudio. Arranco desde aquí. Ben, e ao arrancar xa está configurado o directorio de traballo. Entón, cada carpeta distinta que teñamos con cosas de R que queramos usar, é conveniente colocarlle un proxecto, que se poden facer simplemente copiando e pegando. Será como un acceso directo calquera, non hai ningún problema. Facedes zoom
e despois poderlo copiar para os directorios que necesitedes. De feito, o habitual será que eu entregue un proxecto dentro con material que vos dea para traballar. Ben, agora, xa co directorio de traballo configurado, podemos comenzar a traballar. R traballa en liña de comandos. Por exemplo, escribo aí un comando e sácame un resultado. Claro, que esta non é a forma máis cómoda de traballar, porque o meu que me interesa é ter un código organizado. Entonces, a forma de organizarlo é traballar con scripts, ficheiros de texto. Podes ir aquí, New File, ou aquí, que é incluso máis rápido, RScript. Entonces eu podo colocar aquí textos. Eso é un ficheiro de texto simple, non é Word ni LibreOffice, é texto simple, como bloc de notas. Podo colocar aí o que quere executar. 2 máis 2, executo aquí e saeme o resultado aquí. Ben, por comodidade é máis práctico usar un atallo para executar. Se eu lle dou a vez as teclas de Ctrl máis Enter, ou as equivalentes en Mac, executo tamén ese comando. Entón, esta sería a forma de traballar. Agora iría colocando aquí os comandos que necesite. Empezarei agora con un exemplo breve. Que é primeiro que se fai en análise de datos? Pois conseguir os datos. E a forma de facelo pode ser esta. Jolín. Vou crear un vector de datos, de números. Este é o primeiro comando, C, é unha asignación. Entonces, eu collo todos estes números e co comando C asignos a un vector que lle vou chamar X mayúscula. Entón, executo, Ctrl Enter, executa o comando, pero non só ningún resultado. Por qué? Porque desta forma o que eu fago é almacenalo en memoria. E na memoria teño un obxecto que se chama X e que está formado por 8 números. Agora estou empezando xa a traballar. Un primeiro aviso. R distingue mayúsculas de minúsculas. Non é o mismo X mayúsculo, que eu podo executar e saime o resultado, de X minúsculo, que eu executo e dime que non existe, porque non identifica X minúsculo con mayúsculo. Non esquecedes este detalle, que tamén é fonte de erros. Vale, entón eu teño unha serie de números. Que lle podo facer? Pois, por exemplo, calcular unha media aritmética. Comando min. Eso é a media aritmética deses números. Ben, os comandos están nas chuletas. En particular, min estaría almacenada en parámetros. Eu algúns seinos de memoria, polo tanto non me molesto en mirar as chuletas, pero vos poderíades buscalos por aquí. Que máis se pode facer? Unha desviación típica. Poderías facer unha táboa, e aquí explico unha cousa máis. Cada vez que coloco este símbolo, todo o que veña detrás non se vai executar. É unha forma de colocar comentarios. Os comentarios axúdanos a describir o que facemos. En principio, para executar R unha vez non ten moita utilidade, pero se creamos código con unha visión a medio plazo, dentro de 3 meses podemos querer saber
que estábamos facendo en cada lado, sobre todo se son códigos un pouco longos. Entón é moi útil, non só en R, senón calquera programación, colocar comentarios que expliquen o que se está a facer. En R, podese poñer aquí ao principio, podese poñer despois. Comentarios que explican o que cada cousa. E agora vamos. Como se fai unha táboa? Comando table. É moi simple, pero informa de que teño dous uns, dous doses e dous treses, un 4 e un 5. Que máis se pode facer? Así brevemente, gráficas, un diagrama de barras, bar plot, aplícase sobre unha táboa. Entonces eu construyo a táboa para o vector, para os datos do vector X, e aplicolle aí o diagrama de barras que me aparece nesta zona. Diagrama de barras para os tres primeiros valores, valor 2, e para 4 para 5, valor 1. Podo aplicar parámetros, podo cambiar con parámetros as características dese diagrama de barras. Por exemplo, que me pinta esas barras de cores e que use as cores do arco da abella, dun arco da abella de 5 cores. Hai moitas posibilidades, pero para empezar estaría ben. É un pouco rechamante por o meu gusto, pero hai que quen lle gusta ese estilo. Entón, con eso temos unha pequena sesión de traballo xa realizado. Vale, isto podese guardar e volvelo a usar outra vez, pero antes unha cousa máis. A ventaxe de usar o código: imaginade que nos queremos ampliar os datos. Entonces, o que vamos facer, volvemos á línea na que creamos o vector X e situar aí datos novos. Vale, pois se eu selecciono varias líneas, podo refacer os cálculos sen máis esforzo. Teño aquí a nova gráfica para os novos datos. Podes ver como cambia respecto do anterior. Entonces, isto sería útil de traballar con códigos. Finalmente, rematamos esta mini sesión. E pode resultar que, se fose algo importante, quixera usar estes mesmos códigos pois posteriormente, outra hora, outro día. Entonces, eu podo coller, primeiro aquí, e guardalo. Colocolle un nome, gardo, e automáticamente quedame almacenado no directorio de traballo. E podo pechar, e aquí está o ficheiro que acabo de crear. Podo abrirlo se quero con programa con editor de texto, e podedes ver o que acabamos de crear. Ben, de momento é suficiente.